O Partido Popular de Galicia, que hoy se hablemos precisamente. 132 concellos, prácticamente un 75%. Buenos días. Volvemos a vernos después. Nos entendemos que ceder alcaldías ahora pode ser o primeiro paso para recuperalas dende a oposición dentro de 4 anos. Pero enrocarse en pactos entre perdedores para manteñer gobernos ahora pode ser o primeiro paso para perdelos dentro de 4 anos. Por lo tanto, a nosa oferta sigue en pé. Fixémolo nas autonómicas, manteñémola nas municipales. O Partido Popular, nos vamos a esteñernos e vamos a permitir gobernar as listas máis votadas en todos os concellos de Galicia si Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego alcanzan o mismo compromiso. É un ofrecemento sinceiro, un ofrecemento que, ademais, estimamos humildemente que lles pode salvar de moitos problemas en moitos concellos, tamén os cidadáns, certamente.